Alfonso Rueda afea a oposición os seus cambios de opinión arredor de Altri. A sesión no Parlamento de Galicia estivo marcada pola celulosa, acusando a Ana Pontón o presidente de rozar a prevaricación. Pola parte dos socialistas, Besteiro asegurou que se do seu partido dependese, Altri non recibiría ningún financiamento. Continúa o enfrontamento entre Xunta e oposición polo proxecto da macrocelulosa Altri en Palas de Rei. Logo da manifestación o domingo na Pobra e as declaracións das forzas parlamentarias, o debate trasladouse hoxe ao Parlamento de Galicia. O primeiro en intervir foi o secretario xeral socialista, que preguntou ao presidente da Xunta que tipo de axuda proporcionarán á multinacional portuguesa, dando a entender que se podría tratar da declaración de impacto ambiental. Vostede dixo que a empresa, textualmente, a empresa sabe o apoio que vai ter da Xunta de Galicia. E agora que coñecemos tamén de que non vai haber fondos propios da Xunta de Galicia para este proxecto, a pregunta é cal é ese tipo de axuda? Cecais, a declaración de impacto ambiental era a axuda que esperaba ter a empresa e que coñecía que iba a ser unha declaración positiva. Pero atopámonos actualmente no debate da rigurosidade, de facer un debate riguroso da viabilidade e da solvencia deste proxecto. E é verdad que o proxecto se cae en materia de solvencia, de viabilidade e de rigurosidade. Se cae. Galicia non necesita un proxecto que adique máis recursos forestais a producir celulosa. O PSDG dependera, este proxecto recibiría 0 euros de fondos públicos, porque nin cumple nin o merece, señor Rueda. Seguiu a portavoz do BNG, que acusou a Rueda de rozar a prevaricación coa chegada de Altri a Galicia. Anima tamén o presidente da Xunta a escoitar a masa social galega para dar marcha atrás no proxecto. E mesmo aproba normas a medida da macrocelulosa e que no seu empeño por ser o comercial de Altri está vostede rozando a prevaricación, señor Rueda. Rectificar é de sabios e eu pídolle, señor Rueda, que escoite e rectifique. Rectificar é de sabios. Rectifique, señor Rueda, porque senón a cidadanía deste país non lle vai perdoar nin a súa deslealdade nin a súa traizón a Galiza. Gracias. En resposta ás acusacións da oposición, Rueda apuntou a intención do BNG de xerar crispación en Galicia ao tempo que apuntou que Gómez Besteiro pretende deixar sen escanos ao seu partido. Vostede ten que facer mérito cos corneros do Pegall, isto é así, e vostede sabe perfectamente, canto máis se ría, máis evidencia que é así. Crispación, loita, tensión, se o puseron por escrito, e vostede aquí encontrou unha oportunidade perfecta. E, señor Besteiro, eu non sei os seus motivos. Cando vin outro día rodeado de bandeiras coa estrela, pensei que ten unha aposta consigo mesmo para deixar o PSDG en 0 diputados, e de camiño vai a facelo. Que clase de antepasado político quere ser? Esa foi a seguinte pregunta do portavoz socialista, acusando a Rueda de estar atado ao proxecto e de ser un antepasado depredador do país. E que finalmente tamén hai que analizar a valoración social, os empregos que xenera e o futuro que crea ou que hipoteca. E nós creemos que facendo todo ese análisis, que foi o que fixemos desde o principio, desde marzo pasado, do ano pasado, foi o que fixemos cando se empezou a descubrir a verdade deste proxecto, cando coñecemos de que efectivamente de fibra textil pouco e de celulosa moito. E todo eso o que repercute neste país é que non hai xeración de valor engadido, que non é futuro. Vostede debe facer unha reflexión, debe pensar que país lle deixamos aos futuros, que tipo de antepasado quere ser vostede. Seguindo a liña de intervención anterior, Pontón acusou ao titular do Executivo galego de exercer de comercial de Altri, levando de despacho en despacho na busca dos 250 millóns de euros necesarios para a súa chegada a Palas de Rei. E é desde logo lamentable, señor Rueda, velo a vostede facendo de comercial de Altri, de despacho en Madrid e en Bruselas para pedir 250 millóns de euros a unha empresa que vai vir a contaminar o noso país e que pon en risco máis emprego do que promete e do que anuncia. Que xa sabemos logo que pasa cas promesas que se fan neste país. Eu díxenllo desde o principio, señor Rueda, rectificar é de sabios. Non desprecie a cidadanía que lle está dicindo libre e democráticamente que non quere a esta macrocelulosa, porque realmente, señor Rueda, vostede hoxe falounos de melancolía. Remate, por favor. A súa melancolía vémola na política industrial, cando quere traer aquí o franquismo industrial. 60 anos despois, unha nova ENCE. Eso non é futuro para este país.
Para rematar a sesión de control no Parlamento, Alfonso Rueda reafirmou a súa aposta pola xeración de postos de traballo, a decencia e o futuro de Galicia, asegurando querer ser un antepasado recordado por gobernar polo futuro da súa terra. Polos postos de traballo, pola decencia, pola seguridade e polo futuro desta terra, seguiremos dicindo que o que cumpre pode vir a Galicia, que os investidores que veñan aquí en serio terán as portas abertas, que non queremos que os nosos jóvenes, os nosos fillos teñan que ir a traballar fora, queremos que traballen aquí, que eses índices de produción industrial que iban en picado no bipartito, que ese traballo industrial que non se producía en Galicia, máis ben escapara no bipartito, e que agora está medrando e ten que medrar moitísimo máis. Se o camiño é ter que aturar as súas coaccións, os seus bulos, pois mire, non é un precio tan alto. Ao final, vostede me decía como quero pasar, como gustaría que me recordaran os meus sucesores, a miña familia, que tipo de antepasado quero ser. Quero ser un antepasado que, cando tivo a responsabilidade, gobernou con decencia polo futuro da miña terra. Mais nada e moitas gracias.